Programa ofrecido por... Si que desde esa chamada as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. Queremos ser a túa empresa de transporte terrestre, marítimo ou aéreo, para envío de paquetería, paletería, largos, grupaxes ou carga completa. A fiabilidade e o trato directo co cliente son as nosas señas de identidade. Levamos 40 anos achegando solucións de almacenaxe, logística e transporte porta a porta, con disponibilidade 24 horas ao día, 365 días ao ano. Potencie el éxito de su negocio con nuestra asesoría especializada en empresas, correduría de seguros y servicios jurídicos. Optimizamos estrategias e impulsamos crecimiento con soluciones efectivas. Visítenos en Caldas de Reis, Pontevedra o Vilagarcía de Arousa. Grupo J. Rey Asesores, su mejor elección. Más información en la web jrey.es. A exploración e o traballo no viñedo levounos a elaborar viños con personalidades emocionais moi marcadas. Pionero é un claro exemplo no que nos vemos reflectidos, un viño viaxeiro, valente e intrépido que cada ano segue traspasando fronteiras. Enerxía e paixón, emocións que nos acompañan dende o primeiro día da nosa aventura. Pionero, Albariño 100%, de Viña Almirante. Señoras, señores, amigos e amigas, moi boa noite, saúdos cordiais desde Ribadumia para todas as Rías Baixas, desde a Ría de Muros Noia, a Ría de Pontevedra e a Ría de Arousa. Iniciamos unha nova edición de o programa Falemos e hoxe analizaremos a política municipal de tres concellos moi importantes, lóxicamente, e desde o punto de vista do BNG estaremos analizando a política municipal do Concello de Meis, co seu portavoz, con Xoán Manuel Vázquez, e o faremos tamén en Vilagarcía coa man de o portavoz de Esquerda Unida, Juan Fajardo. E abrimos este turno de entrevistas para analizar a política municipal no Concello de Cambados, un cuatripartito, pero o facemos coa recentemente elexida presidenta local do Partido Popular de Cambados e portavoz de este partido no Concello de Cambados, Sabela Fole. Moi boa noite, benvida. Boa noite, moitísimas gracias. Bueno, noraboa como presidenta. Supoño que este fin de semana estará vostede con como se chama, con festas e velas e estas cousas. Con moita energía, o que estou é con moitísima energía, moi contenta, claro que sí. Como foi o Congreso e que, digamos, que non só no senso de que era a única candidatura e, lóxicamente, foi aclamada, sino cal vai ser de aquí en diante, cal é, porque por primeira vez non só vostede foi candidata nas eleccións, a primeira vez a primeira muller en Cambados polo Partido Popular, sino que tamén a primeira vez que unha muller colle o testigo de presidenta local do Partido Popular. Pois bueno, collo este testigo cunha enorme responsabilidade do traballo feito por Luís Araúnde ao longo de 11 anos, un traballo de coherencia e de unidade, non? Creo que hai que darlle un pulo partido, hai que organizalo, hai que traer xente nova, xente comprometida, xente con ganas. Agora vamos a reunirnos para empezar a traballar en áreas concretas, dun xeito ordeado e en equipo, porque eu, se en algo creo, en nos equipos. Se non hai equipo, non hai éxito, non? Creo que vou a contar con xente totalmente implicada, xente que ten ganas de facer moitísimas cousas e que lle vai aportar moito partido para tentar recuperar esta alcaldía no ano 2027. Bueno, preguntar hoxe como está o partido posiblemente teña euforia, pero
O partido ten forza en Cambados, o Partido Popular? Moitísima forza. Eu creo que o demostran pois as estadísticas, un 42%, o partido máis votado en Cambados, a xente... Se refire ás eleccións do 23 efectivamente, maio. nas eleccións de maio, e creo que esa forza está aí e sigue increcendo, porque eu, despois de facer este traballo para o Congreso, de facer esta campaña a nivel interno, de reunirme coa militancia, cos simpatizantes, e, bueno, con todo aquel que se quera chegar ao noso proxecto, porque un proxecto aberto a calqueira que queira acercarse a nós, pois vexo que está vivo, vexo que o apoio non nos falta, dos que xa estiveron, dos que están agora comigo, dos que se queren sumar. No Partido Popular de Cambados hai moitos pesos pesados e moito cargo todavía por aí. O perfil da executiva cal será? O perfil da executiva vai a ser o meu grupo de traballo, que son os concelleiros que me acompañan neste camiño, que se comprometeron a loitar por este proxecto, e despois hai xente diversa, hai xente que non estaba no partido dun xeito tan activo e agora vai a pasar a estalo, hai xente nova, porque estamos en berces de formar novas xeracións en Cambados, algo que me ilusiona moitísimo, xente de todos os sectores que ten que estar representada e moito aire fresco. Bueno, deixamos o Congreso, éxitos para diante, e nos centramos na política municipal. Estamos chegando ao 50% da legislatura, coa tripartito. Que balance fai vostede? Do malpartito, pois fago un balance totalmente negativo. As leas, os ecos persoais, a incapacidade de xestión, de sacar adiante nada, os últimos acontecementos que vimos de padecer, un BNG que parece que se quere ir e non se acaba de ir, un Xosé Ramón Abad que vai por libre totalmente, pois creo que non nos favorece, que nesto nos está levando a unha situación de total parálise no Concello, é o que exactamente non precisamos. E que políticas defende o Partido Popular sobre casos, e facemos un pouquiño, como está a situación económica do Concello? A situación é terrible. Levamos outro día prácticamente 1 millón de euros a reconocimiento extrajudicial, é dicir, empezamos un novo ano xa con esa cantidade comprometida. Nos realmente... Para a xente que non nos entenda, estos son facturas que están sin pagar de anos anteriores. Efectivamente, temos unha serie de facturas que non estaban incluídas no orzamento do Concello, que agora, pois, por falta de partida presupuestaria, teñen que vir a pleno para poder ser pagadas a todos aqueles que prestaron servicios para o noso Concello. Nos, outro día, tivemos este pleno para que se puidesen pagar estas facturas, no que tiñamos claro que nos íbamos a posicionar en contra, porque non, lóxicamente, non podemos seguir funcionando así. Non se poden vir traendo facturas e máis facturas sen previsión a un plenario para a súa aprobación. Vemos que o BNG non acode a ese pleno, e que iban a quedar moitísimos autónomos, xente que presta servicios para o Concello de Cambados sen cobrar. Entonces, por iso nos abstivemos, a pesar de que, bueno, sorprendentemente ían facturas de pagar autobuses para acudir a manifestacións políticas a Santiago, e iban maquilladas moitísimas facturas de prestacións de servicios que non pasaban polo correspondente procedimento de licitación. Cousas e prácticas coa que nós non estamos para nada de acordo. Imos a analizar parte por parte, pero vostedes a primeiros de marzo, é dicir, hai uns 20 algo de días, pediron a dimisión do alcalde a un novo pleno de investidura. Cales eran as causas ou se siguen mantendo as causas? Bueno, porque visto que se estaba pedindo por parte do BNG pois ese seguimento do pacto de goberno, que José Ramón pois parece que non se quería sentar porque parece que non vai con el, a pesar de estar gobernando con eles, e que as cousas non ían nin pa diante nin pa atrás, pois queremos que había que revalidar esa confianza de algún xeito, pois que teñan o valor de vir ao pleno, de dimitir, de convocar un novo pleno, e se hai que revalidar ese pacto, que o revaliden, pero que o revaliden xa dunha vez por todas, con criterio e con ánimo de facer algo en conxunto, non para seguir cada un polo seu lado. Senón, pois, como ben dicía eu, que nos deixen gobernar a nos en minoría, que seguramente o vamos a facer moitísimo mellor do que están facendo eles. Cal é a postura do Partido Popular sobre o asilo? Bueno, pois a nosa postura sempre, e desde o primeiro intre, foi a mesma. Nos
Tan pronto como soubemos que o Pazo de Montesacro se poñía a venda por parte das hermanitas, levamos unha moción ao pleno pedindo que por parte do Concello de Cambados se implicase na compra dese ben inmoble que entendemos que ten que pertencer ao pobo de Cambados. Cousa distinta é a labor asistencial que se ven desenrolando nese edificio. E unha vez que nos adquirísemos ese pazo, lóxicamente coas axudas de outras administracións, por suposto que sí, coas da Xunta, coas da Diputación, coas do Estado, coas que fixeran falta, con fondos propios, con estudiar canto pode poñer o Concello nesa compra e intentar, unha vez se negocie coa orden, cun precio razonable, intentar entón falar co resto de administracións para implicalos nesa compra e despois tratar da posibilidade de seguir prestando ali esa labor asistencial. E curiosamente, despois de un ano pedindo que o Concello se implicase, pois levámonos a sorpresa tamén o outro día no pleno, cando eles traían unha moción para pedir unha vez máis, pois o de sempre, que yo compre a Xunta, que yo poña a funcionar a Xunta, non sei para que o alcalde quere gobernar Cambados, para, bueno, que sempre yo faga a Xunta. Entón, é cando por primeira vez recúan e danse conta que é lexítimo que está pedindo partido, que é un tema no que temos que ir todos unidos, a pesar de que de xamais se lle chamou a esta voceira nin o seu grupo para poder participar ou para poder levar unha folla de ruta e ver como asumir esta compra e ver con quen sentarse, con quen non. É aí cando eles por fin dannos a razón, din que van a entrar nesa compra e o BNG levántase, porque parece ser que hasta son incapaces de chegar a un acordo e vir co acordo ao pleno e plantexar algo en común, levántase e vaise, e dende aquela pois non volvemos a ter ningún tipo de noticia, nin de se finalmente iba a haber esta implicación, se non iba a haber, porque, bueno, vexo que este é o xogo de ceder a quen apreta e non velar polos intereses de Cambados. E o outro tema importante é o que está pasando coa obra do cuartel da Guardia Civil, non? Bueno, eso é sorprendente. Levamos esperando desde o ano 2022 que se licitou a obra do cuartel da Guardia Civil para que esa obra se leve a cabo. Ven o subdelegado de goberno e di que non entende como pode estar esa obra paralizada. Agora resulta que non se fixeron os estudios preceptivos xeolóxicos que eran necesarios para levar a cabo unha obra desa envergadura e agora atopámonos novamente no punto de partida. É dicir, hai que pagar, outro día saía públicamente que xa se fixera un pago de 90.000 euros e agora se tiña que facer un pago de 450.000 euros a aquelas empresas que habían licitado para esta obra e volvemos a estar no punto de partida, sen cuartel. E creo que tristemente así vamos a quedar, porque van pasando os anos, non hai responsabilidade, parece que de ninguén, o propio subdelegado chamalle a atención o que é unha obra da súa competencia porque non se acaba de levar a cabo, e o alcalde, que non quita a camiseta do PSOE, non se posiciona, e así como lle exixe a Xunta moitísimas cousas e moitísima implicación con o noso Concello, non lle exixe o seu propio partido para levar a cabo a obra do cuartel que tan necesaria é. E a Praza de Bastos, que leva 11 anos máis ou menos, 11 anos de proxecto, como vai isto? Bueno, pois a Plaza de Bastos, bueno, hoxe saía unha noticia que en principio parece ser que agora a obra iba a ser, pois... Pero sale esa noticia, pero, a ver, vostedes como oposición non teñen información e se informan polos medios? Non, ninguna. Para nós, para o Partido Popular, que ten 8 concelleiros, non se lle facilita nunca ningún tipo de información. O sea, a mitad menos un. Efectivamente, a mitad menos un. Pois, bueno, nos parece que non contamos e nunca estamos ao corriente de nada, tampouco se nos chama para acudir a moitísimos eventos que organiza o Concello, pero, bueno, eso é outra cuestión. A noticia daba o Diario de Arousa, pero falaba de que, bueno, de que o alcalde quere plantexar de novo, bueno, pero non sei.
Non, eu o que entendo é que para eles a Praza de Abastos, que quedou cun proxecto, cun orzamento xa comprometido para executala, é unha obra do Partido Popular que non lles interesa para nada levar a cabo. Isto vai ser outro cuartel, porque ora non sei se vai facer outro proxecto, se non se vai facer outro proxecto. Pero se estaba con un orzamento de 3,5 millóns, non? Efectivamente, que xa quedaron, sendo Ana Pastor ministra de Fomento, estando a Xunta de Galicia pois gobernando o goberno autonómico, estando pois xusto Luís Aragunde gobernando Cambados. Esas partidas orzamentarias estaban comprometidas nas tres administracións, lóxicamente a do Estado xa non sei, xa non aparece nos presupuestos xerais do Estado. E xa digo, volvo a dicir, isto é outro cuartel, isto vai a volver a empezar polo principio, non vai a ter fin, porque non hai capacidade de xestión nin de conseguir ningunha chega do resto das administracións para poder levar a cabo absolutamente nada en Cambados. Peatonalizacións e, bueno, e Servicio Municipal de Urbanismo, como está esta organización, xa por unha cuestión de tempo, e tamén metemos todo o que lle afecta todo esta situación ao comercio, non? Porque, en definitiva, o comercio e a mobilidade dos veciños. Bueno, pois tema moi candente, moi de actualidade, tristemente. Vamos a ver, o Partido Popular non está nin a favor nin en contra das peatonalizacións. É dicir, nós o que pedimos é que non se poden tomar este tipo de decisións así, sin ningún tipo de criterio. Non pode ser que da noite para mañán decida un concelleiro se pecha ou non unha calle. Nós pedimos consenso, nós pedimos que se fale cos comerciantes, que se fale cos hosteleiros, que se fale cos veciños antes de tomar este tipo de medidas e que se fagan os estudios que son necesarios sobre as cargas e descargas, sobre as plazas de aparcamento, sobre a viabilidade de como e cando e a oportunidade de tomar unha medida e ver como funciona e non, xa digo, cunha maceta, pois chegar un bo día e decidir pechar o tráfico e que sexan sempre feitos consumados como agora en Infantas, aproveitando o peche da calle polas obras. Sí que é certo que estaba xa restringido o tráfico esa zona para os servicios, pero bueno, de repente se empezan a arrancar pivotes preveendo xa que se iba a facer esta actuación e posteriormente cando se convoca os comerciantes. E nós non estamos para nada de acordo con este xeito de facer as cousas. Volvo a dicir, hai que consensuar e ver se compinte, se non, se hai que facer simplemente unha humanización, unha semipeatonalización ou en determinadas épocas do ano, pero non deste xeito. E volvo a repetir, paréceme terrible que unha medida que lle afecta o comercio en Cambados, que é fundamental para a nosa vila, que non se teña en conta os comerciantes a hora de adoptala, as farmacias. Vemos que non son medidas caprichosas, estamos vendo que agora as farmacias están abrindo en xornada de mediodía para poder contrarrestar este perxuízo que se lle causou co peche da calle, porque se deixamos de... Non se trata de ir co coche a aparcar na porta de ningún comercio, para nada. Eu creo que se trata de dotar de mobilidade a unha zona para que a xente poida pasar por ali, poida ver os escaparates, poida darlle vida a un sitio e deste xeito, pois, abrir aos posibles clientes os nosos comercios. E salimos do centro e nos vamos ao rural. Obras e servicios. O rural non existe. Fai moito tempo que o rural non existe, porque xa o centro, as calles do centro están abandonadas, sen asfaltar, sen limpieza. O rural é totalmente inexistente. Gracias ás achegas que se están facendo agora dende o Plan máis provincia da Diputación de Pontevedra, pois se está empezando a facer algunha actuación. Pero bueno, está totalmente esquecido. Non existe o rural para o Concello de Cambados. Pero eso é competencia dun concelleiro importante, non? Bueno, un concelleiro que vai por libre, un concelleiro que se debe, pois, non a un proxecto en común, xa digo, porque non hai unidade no cuatripartito, que cada un atende as súas áreas e os seus egos persoais. Entonces, isto nos leva a atender a quen, como queremos, do xeito que queremos, sen ter un proxecto global e que entonces teñamos deficiencias terribles, como no caso da limpeza, que deixa moitísimo que desexar, porque non se fan desbroces, non se limpian os camiños, non se asfaltan as pistas, xa digo, fruto de unha persoa que
e dun cuatripartito que atende únicamente pois o seu protagonismo dentro da súa área e dentro das persoas o que van dirixido o seu voto. Outro capítulo importante, señora Fole, son os servicios sociais. Como está esta xestión destes servicios no Concello? Os servicios sociais están totalmente desmantelados. Neste momento somente temos das 3 plazas de concerto que hai, está cuberta a da coordinadora, que traballa a xornada continua, e unha plaza dun asistente social que traballa media xornada, co cal somente ven 3 días a semana a atender. Foi tal a carga de traballo que había en servicios sociais que se viron na obriga de ter que pechar a atención ao público, un servicio fundamental como é o dos servicios sociais que trata con persoas vulnerables e moi necesitadas, persoas que tiveron que acudir a concellos veciños como de Ribadumia para poder realizar trámites de urxente necesidade. Entonces, nós queremos que esta situación non pode sosterse máis no tempo, que hai que cubrir esas plazas e que, lóxicamente, hai que atender á veciñanza, porque non é un problema de fai uns meses, é un problema que xa se leva acarrexando dende hai anos, porque estamos pendentes de que se cree unha plaza e que se cubra con estabilidade, como debe ter un servicio desas características. Polígono industrial, a xestión, os problemas que hai coas depuradoras e a nova depuradora que a Xunta ten programada, política de isto e de, lóxicamente, bueno, pues o de saneamento. Bueno, o saneamento, que é unha competencia municipal, pois nestes momentos quen está asumindo pois é a Xunta de Galicia, que está facendo un investimento tremendamente forte. A Xunta de Galicia nestes momentos ten 10 millóns de euros que se están investindo en Cambados, porque sempre falamos de que a Xunta non axuda, de que a Xunta non fai achegas, pero as únicas actuacións que se están levando a cabo en Cambados son por parte da Diputación de Pontevedra e por parte da Xunta, que están gobernadas polo Partido Popular. E, bueno, é terrible o caos que se ven vivindo en Cambados con motivo destas obras de saneamento, competencia totalmente municipal, porque a regulación do tráfico, a organización da realización destas obras dependen, pois bueno, do Concello de Cambados, e creo que a xente está cansada de todo o que está pasando coas obras e incluso situacións graves como a entrada do instituto, a salida do instituto, que incluso en algúns momentos se chegou a poñer en perigo a circulación nesas zonas pola falta de, pois xa digo, de planificación a hora de asumilas. E esas outras infraestructuras de uso público, como poden ser os colexios, os centros sociais das parroquias, como están? Bueno, os colexios... pabellóns, campos deportivos... Volvo a dicir o mismo. Quen está facendo as actuacións nos colexios neste momento é a Xunta de Galicia e a Diputación de Pontevedra. O pabillón de Santomé vaise facer unha reforma moi importante gracias ás subvencións do Plan Mais Provincia. Vai, por parte de Educación da Xunta de Galicia, se vai a facer unha reforma no colexio de Santomé. Se fixeron actuacións nos 4 colexios este ano, en todos eles se cubriron necesidades, pero vexo que o Concello nin está nin se lle espera. Non hai máis que ver a principios desta legislatura como Liso sale pedindo perdón públicamente cando empezaba o curso escolar porque non se habían podido facer as obras que se tiñan que facer, pois que o concelleiro de turno parece que non ya se autorizaba. Entón, esta é a situación na que vivimos no Concello de Cambados. Política turística e, bueno, pues dentro dos días, o 11 e o 13 de abril, que se vai a celebrar a festa ou as xornadas dos espumosos. Non sei por que se cambiou isto, que estaba no Nadal, bueno, e política turística. Bueno, pois, alédanos, por suposto, que se fagan estas xornadas dos espumosos, pero a realidade é que no seu día non se levaron a cabo por falta de orzamento, por as leas internas que existen entre uns partidos políticos e outros no Concello de Cambados. Isto levou a que prácticamente con as fechas publicitadas e organizado o evento se tivese que anular por esta falta de orzamento. 13 bodegas iban a concurrir a esas xornadas que xa tiñan comprometidas esas datas e de repente se viron no aire. Incluso con tan pouco tempo se desmontou que moitas, incluso empresarios de Cambados dixeron que se podían poñer ao frente para leválas a cabo, empresarios do mundo da hostelería, pero
pero bueno, non foi posible porque o tempo xa era tan, apremiaba tanto que xa non había pois esta marxen para poder montala outras persoas que non foran o Concello. E xa digo, como sempre, falta de previsión, agora esta pretendida desestacionalización pois non obedece a ese criterio, senón pois eso, as leas internas que non permitiron no seu momento que se levara nesas datas a cabo. Bueno, empezamos a ir un pouquiño mal de tempo. Me gustaría que faláramos da Mancomunidade, na que vostede é vicepresidenta, e logo das administracións superiores. A Mancomunidade, que papel xoga Cambados e que está xogando a oposición, neste caso, que sería o Partido Socialista? Bueno, pois eu creo que nós na Mancomunidade estamos traballando arreo en moitísimas áreas diferentes. Se vai a ampliar a planta fotovoltaica que temos, a ETAP, cun investimento moi forte. Estamos traballando en políticas de turismo que presentamos en Fitur, traballando pois outro xeito de facer o camiño, traballando en o turismo dende o punto de vista das bodegas, traballando o slow business para que moitas empresas veñan aquí a traballar e a disfrutar do Salnés, e creo que se están facendo investimentos moi importantes e se está levando a cabo unha política de turismo pois moi interesante para toda a comarca. Proba delo pois son a cantidade de visitantes que, inda a pesar do mal tempo que tivemos este ano nos meses de verán, pois se seguiron achegando a comarca pois para coñecernos e disfrutar de todo o que o Salnés nos pode aportar. Subvencións, xestións do Concello, valoración das xestións do Concello coa Diputación, coa Xunta, e non sei se se siguen perdendo subvencións por aí. Por suposto, claro que se siguen perdendo subvencións, porque... Subvencións ou cartos? Efectivamente, todas estas achegas que se poderían traer a Cambados, pois non se están... que xa en moitísimas ocasións nin nos presentamos. Eu vexo que salen pois efectivamente as ofertas, os procesos, e nós non preparamos os procedementos para poder concurrir e ni siquiera as solicitamos, que isto é xa terrible. E despois, moitísimas veces non acadamos que se nos dean porque parece que non se preparan da maneira axeitada. E, bueno, vemos como medran outros municipios, e non só os da cor política do Partido Popular, senón outros concellos que non son da nosa cor política, porque si traballan, porque si preparan os proxectos, porque si atenden as licitacións para que todo vaya en plazo, e si medran, e nós, mentras tanto, nos vamos quedando. Nos queda unha última parte, política impositiva, taxas, impostos. Bueno, pois estamos, en relación ás tasas e os impostos, vimos estando máis ou menos como estábamos. Non hai grandes subidas. Efectivamente. Xa habíase anunciado, parece ser, que o comenzo da legislatura, que se iba a ver aí... Orzamento para este ano? Orzamento para este ano, non sempre sen noticia. O Partido Popular nunca ten noticia de nada. O sea que estamos esperando, como o resto dos cambadeses. Ni siquiera se nos dá traslado para poder facer achegas ou para poder... Eso creo que tiña que ser moi mellorable, porque, xa digo, nós temos que ter un peso específico tamén, inda que non gobernemos, porque a representatividade que ten o Partido Popular é casi a mitade. Entonces, con 8 concelleiros, creo que nunca está de máis consensuar e intentar buscar pois a opción mellor para que despois, pois, oye, as cousas funcionen ben. Estamos ás portas da Semana Santa. Mantemento de sendas, zonas turísticas, miradores, o variante... En base ao que marque o Facebook. Según as publicacións do Facebook, o Concello de Cambados acudirá aquí ou alá, porque, repito, non hai plan cando hai limpeza, non hai brigadas nas parroquias, non hai absolutamente mantemento co cal. Nós seguimos a ser un Concello que, según a publicación que se faga no Facebook e as visualizacións que teña e a repercusión que teña, pois o día seguinte temos alguén ali arreglando algo. Efectivamente. De xeito, é tan ferinte que moita xente xa me escribe e me di: podes poñer ti isto no Facebook para ver se dos o Concello veñen a arreglar? Non se pode traballar así. Non hai un Concello como é Cambados de 14.000 habitantes, coa riqueza que temos, co todo o potencial que hai, non pode estar no estado de abandono no que se atopa. Señora Fole, chegamos ao final deste camiño no día de hoxe, pero ten o último minuto para decir o que vostede queira ou que eu non lle preguntín.
Bueno, pois nada, quero facer unha reflexión personal, non? Eu levo 4 anos como concelleira na oposición, 2 anos como voceira do Partido Popular, e, bueno, pode ser que o discurrir, pois, a min ainda me quede outra oportunidade máis se non acado a alcaldía en 2027, pero o que é certo é que Cambados vai a chegar ás vindeiras eleccións nunha situación totalmente límite e desesperada, porque creo que retrocedeu e se estancou dun xeito aterrador. Por iso pido que, por favor, a xente, non por min, porque eu chegue a ser alcaldesa, nin polo Partido Popular de Cambados, senón que o fagan por Cambados, que tomen conciencia, por favor, do que nos está pasando con este cuatripartito e que apoyen o noso proxecto, que eu creo que nos podemos lle dar viabilidade e outro xeito de gobernar Cambados, que isto non é o que merece. Moitísimas gracias por estar xe connosco. Éxitos nas dúas partes, que será bo para os veciños de Cambados, e hasta unha vindeira ocasión. Moitísimas gracias e moi boa noite. Gracias por convidarme. Nos vamos a publicidade, damandos patrocinadores. Volvemos e recibimos a Juan Fajardo, portavoz de Esquerda Unida de Vilagarcía, para analizar a política municipal neste concello capitalino da Ría de Arousa. Hasta ahora mismo. Programa ofrecido por Unha historia memorable requiría dunha gran homenaxe, inspirados no carácter e no esforzo do traballo realizado por Domingo Fontán, xorde Macherato, un viño con esencia da nosa terra. O seu equilibrio e complexidade falan por si mesmos. O tempo e o cuidado empregado en todo o seu proceso de elaboración tamén. Macherato Albariño crío macerado 100% de Viña Almirante. Si quededes a chamada, as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. No mundo dos negocios, cada entrega conta. Galiport é o teu socio fiable para o transporte. Contamos con equipo especializado que garante as entregas seguras. Nos entendemos a importancia da túa carga. Confía en nós para levar ou traer as túas mercadorías. Galiport, a túa solución en transporte de confianza. Temos paixón polos nosos clientes. Potencie el éxito de su negocio con nuestra asesoría especializada en empresas, correduría de seguros y servicios jurídicos. Optimizamos estrategias e impulsamos crecimiento con soluciones efectivas. Visítenos en Caldas de Reis, Pontevedra o Vilagarcía de Arousa. Grupo J. Rey Asesores, su mejor elección. Más información en la web jrey.es. Pois de novo estamos con todos vostedes e damos a boa noite e a benvida a Juan Fajardo, portavoz de Esquerda Unida no Concello de Vilagarcía. Señor Fajardo, moi boa noite e benvido. Que tal? Boa noite. Bueno, como estamos? Que balance facemos casi do 50% desta legislatura do señor Varela? Pois de mal en peor. Estamos ante un goberno cunha dinámica de deixarse ir que ten un enorme problema, que é o problema de que ten máis cartos que nunca, e ás veces para un goberno é peligroso ter máis cartos que nunca, porque te metes nunha espiral de obras que non teñen un criterio ordenado e que impiden que se atenda o que se fai. Que quero decir con isto? Se comportan un pouco como os malos amantes. Un enorme esforzo para a primeira cena, o mellor restaurante, o mellor sitio, o mellor hotel, pero despois hai que manter eso durante anos, hai que darle continuidade, hai que seguir indo a cenar, hai que investir no que xa se fixo antes, e parece que ese é o problema que temos neste concello. Un montón de obras desconexas, pero ninguna capacidade de manter o que xa está, ou de, polo menos ser quen, de adecentar o conxunto da vila, non? Os millóns de euros que están chovendo en Vilagarcía son terribles en canto a cantidade e terribles en canto a que non resolven ningún problema. Cal é o maior problema deste concello hoxe en día?
pois a atención aos nosos maiores, non hai ningún sitio para os nosos dependentes e o acceso á vivenda. E a mí me parece unha vergonza, e eu digo así, que nos vayamos a gastar 3 millóns de euros entre comprar os trenos de ramal e agora facer ali unha zona verde e non seamos capaces de facer ni unha sola vivenda pública en Vilagarcía. Me parece vergonzoso, porque hoxe en Vilagarcía o maior problema da nosa cidadanía, sobre todo dos nosos mozos e mozas, é que non teñen acceso á vivenda. E ante esta situación de millóns de euros que veñen cada pouco a Vilagarcía e que non se atendan as necesidades básicas, me parece que é un problema enorme e por eso eu estou francamente descontento con este goberno. E as últimas reunións que tuvo coa Consellería de Vivenda, coa señora Llegue, e que se fala de a construción de e a cesión de terrenos para... Están falando de cantidades moi pequeniñas e sobre todo eu quero ver un proxecto, quero ver que se fagan e a realidade é que nos últimos 20 anos non se fixo nada, o último que se fixo foi en Desamparados. Dende aquela non se fixo nada en absoluto, por tanto... E hai un déficit de vivenda, claro que hai un déficit de vivenda. Incluso de aluguer en Vilagarcía. No, de aluguer debe haber 10 vivendas disponibles en aluguer. Eu te poño un exemplo, se alguén ten a sorte de atopar un traballo en Vilagarcía e non é de Vilagarcía e quere vir a vivir en Vilagarcía, ten enormes dificultades para atopar unha vivenda durante todo o ano. Seguramente durante o período escolar non ten problema, pero cando chega o mes de xuño xa tes que deixala, porque temos un problema coa vivenda turística. Por certo, esa vivenda turística que gracias ao BNG e ao Partido Socialista paga menos de recibo de basura que unha vivenda habitual. Bueno, pois son estas contradiccións de gobernos supostamente de esquerdas que fan políticas en contra das necesidades básicas da nosa xente. E eu digo, Vilagarcía ten un enorme problema de vivenda e ten un enorme problema de idade da nosa veciñanza. A nosa veciñanza cada vez é máis maior, pero non temos ningún centro de día público, non temos ninguna residencia pública e non se está facendo nada por poñer encima da mesa un lugar, un espazo para que eso sea posible, cando temos espazos maravillosos para que fose así, porque eu sigo dicindo que Vilagarcía é a mellor cidade do mundo. E a capacidade que ten como Vilagarcía, como ciudad, como habitantes, Sí, estamos falando, isto non estamos falando de Meis, Sí, Vilagarcía debería ter un goberno despois de Meis. Debería ter un goberno a altura do que é Vilagarcía, non? Que é, para min, a cidade máis fermosa de Galicia e seguramente a máis importante de Pontevedra, para min, isto é así. E é realidade que non estamos articulando medidas que permitan asentar poboación, que permitan ter unha vellez digna en Vilagarcía ou que permitan atopar un posto de traballo digno en Vilagarcía. Esas son as principais bazas deste concello, pero claro, temos un goberno que está máis preocupado en asfaltar e facer obras que sean electoralistas e permitan sacar fotos, porque cada obra está pensada para cantas fotos me pode dar, pero os resultados despois en canto a calidade de vida, Producto Interior Bruto ou o salario medio dos vilagarcianos está onde está e non está onde se merece Vilagarcía. O señor Varela xa vai para 10 anos, acabará con 12 a finales desta legislatura, e o Pexón, que é unha bella historia, non se dá actualizado, non? Sí, eu recordo cando o Partido Socialista acusaba a Fole, que onde vai Fole, correcto, de que tiña o Pexón guardado nun caixón. Me impresionou se ese caixón debe ser tan oculto que ni siquiera o Partido Socialista foi capaz de atopalo nestes últimos 10 anos. Pero que é o plan da cidade. E que é o futuro da cidade, para ben ou para mal. E por que está trancado? Por incapacidade. Por absoluta incapacidade. E porque é verdade que houve moi poucas reunións con quen ten que resolver as situacións que teñen conflicto no Pexón. Por exemplo, os terrenos delantero. Ese é un conflicto enorme e a partir de aí, pois seguramente a incapacidade de sacar eso adiante, pois fai que non se sea. E despois electoralismo. Todos sabemos que o Pexón é un elemento de conflicto veciñal e donde un pode perder votos. E cando un goberna pensando en non perder votos ou en gañar votos e non o que é o mellor para Vilagarcía, pois un Pexón non se aproba a partir do segundo ano de mandato, porque é imposible que eso te garantice unha legislatura cómoda e unha elección posterior. Por lo tanto, cando tes gobernos que solamente pesan no seu resultado electoral partidario e non no que é o mellor para o seu povo, pasan as cosas que pasan. E o Pexón, por eso está nun caixón, porque todos saben que habrá que... Pero é unha hipoteca de cidade. E é unha necesidade. A todos os niveles. É unha necesidade. De planificación, de ordenación do tráfico, de mobilidade, e de crecemento. E tanto así que neste Concello nos permitimos o luxo de primeiro facer peatonalizacións e carril bici e despois facer o plan de mobilidade. E todavía non ter un Pexón. O sea, as cousas ao revés. Poñemos o carro diante dos bois, non como se terían que facer as cousas. Pero eu te poño exemplos que para min son evidentes. Eu todos os meses recibo chamadas, consultas de mozos e mozas que queren facerse unha casa en Vilagarcía.
e que teñen un terreo, un espazo e tal, e non saben o que vai a pasar, porque o peixe está paralizado, non sabemos nin cando, non hai un horizonte certo de, pois o podo facer en un ano, en 2, hai alguna posibilidade, non vai a ser, se van a ampliar os núcleos rurais, non se van a ampliar, se van a constreñir, se vai a permitir outros tipos de edificación. Todo eso está pois no caixón do señor Varela e está provocando enormes dificultades a moita xente en Vilagarcía. E sobre todo tamén no que ten que ver no futuro do investimento en Vilagarcía, incluso para a industria, que tamén é un elemento que debía de falarse, non? Cantas industrias importantes se instalaron en Vilagarcía nos últimos anos? Ninguna, salvo que está no Porto, que sigue crecendo, industrias importantes que teñan trasladado a súa producción a Vilagarcía, ninguna. En cambio, sí que estamos externalizando industrias que foron históricamente de Vilagarcía, non? E iso creo que pois o señor Varela está a outra cousa. Pero eso tamén pasa no aspecto turístico, porque capacidade hoteleira en Vilagarcía... Pequena. É tanto así. Temos tan pouca capacidade hoteleira que nos permitimos o luxo de denegar licencias a establecementos que queren, por exemplo, o tan habitual nestes tempos de cabañas turísticas, non? Pois estamos denegando todas as solicitudes que se están facendo en Vilagarcía, cando hai unha necesidade de espazos turísticos. E sobre todo porque eu creo que o que non podemos é fijalo todo na vivenda turística, que insisto que é un problema. É un problema para acceder á vivenda e é un problema de convivencia. Porque as persoas que viven en edificios que comparten unha boa parte do edificio con vivenda turística, pois tamén teñen os seus problemas, non? Por tanto, eu creo que hai que poñer un coto a eso e habrá que poñer encima da mesa mecanismos para, bueno, pois para que poda haber espazos hoteleros dignos e que sean un referente. Eu insisto que Vilagarcía seguramente por localización, por infraestructuras de comunicacións, porque ten unha estación do ferrocarril onde cada ano pasan 1.100.000 persoas e temos unha vía de acceso maravillosa, pois pode ser non só o centro neurálxico da provincia, sino casi de toda Galicia, porque é un sitio precioso para instalar o teu centro e despois visitar o resto de Galicia. E tamén para vivir e poder estar traballando en calquer outro lugar de Galicia. Pero para eso necesitamos un goberno que se crea eso e que defenda Vilagarcía por encima de outras cidades, que parece que, como estamos dirixindo a FEGAMP, pois igual hai outras cidades que están na súa xenda por diante de Vilagarcía, o cual a mí me entristece como Vilagarcía. Cita a estación de ferrocarril e a intermodal da estación de autobuses, non? Como vai ser isto, a que se vai dedicar que usos, que información ten a oposición neste caso? Bueno, o único que temos é ese proxecto que se presentou no seu día por parte da Xunta de Galicia, que era un proxecto que eu creo demasiado ambicioso para o que necesita ese espazo. E ese espazo que necesita é o seguinte, é facer unha pequeniña dársena o máis cercano posible ao que agora a estación de trenes, para que aí haya autobuses cercanos que se podan correr para o resto da comarca. Claro, o primeiro ten que haber liñas, porque o problema é que se tes a estación intermodal, pero non tes liñas que te leven a Vilanova, a Cambados, ou Grove, hoxe é moito máis fácil chegar a Coruña ou chegar a Madrid que chegar ao Grove. Isto é unha realidade. Pero unha vez que iso estea feito e que se faga esa pequena intermodal, o que hai que liberar todo outro espazo para que os Duráns, que é un barrio de segunda en Vilagarcía, porque se trata como un barrio de segunda, teña de unha vez por todas o espazo e a zona verde que necesita, e a plaza pública necesita para que a xente dos Duráns poda socializar nun sitio con calidade. E tamén para darlle espazo ao Colexio das Cardia, que está ali pegado á estación de autobuses e que leva anos sin poder crecer e ter unha segunda línea de estudo, porque non ten espacio para crecer, e aí hai un montón de terreno. Eso sí, habrá que resolver como se cedeu o terreno no seu día por parte dos propietarios, porque decía que era para estricto uso para o que se cedía. Eu creo que eso, espero que este solventado por parte da Xunta e do Goberno local, non sexa que non se poda facer porque haya un problema de titularidade dos terrenos. Todo isto, lógicamente, hai que tenerlo en conta nese plan de mobilidade. Bueno, pues está salindo últimamente a noticia sobre a 640, pero que hasta polos baches, pola falta de digamos que deficiencias no pintado, nos pasos de cebra, bueno, hai outros problemas de mobilidade coas como se chama, coas cousas de decantación, coas balsas de decantación de auga e tal, que sí, os tanques de tormenta. Os tanques de tormenta que están modificando todo isto. Non sei que lectura fai de... Bueno, nós hoxe mesmo saímos á opinión pública a decir que o que non é de recibo é que cando se faga unha obra en Vilagarcía se destroce todo o contorno onde se fai esa obra. O dos tanques de tormenta é indecente. É indecente que unha obra que seguramente sexa necesaria, eu non sei se vai a solventar o problema ou non, que teño as miñas dúbidas, claro. Pero con independencia deso, que non pode ser é que todo o contorno onde se fai se destroce. Ahora mesmo o vial do Porto é un auténtico campo de minas, está absolutamente usado e o único que se está facendo é parcheando 1 metro cuadrado en cada vial, en vez de repoñer o vial que se destroza. Ou, por exemplo, cantos millóns de euros nos gastamos no noso carril bici? Unha burrada. Bueno, pois os tanques de tormentas modificaron o carril bici, tapiaron unha parte do carril bici, eliminaron un paso peonil que se transformou a través de, digamos que, uns elementos pouco estéticos e que nada tiñan que ver co resto, e aí non pasou nada. O que pasa en Vilagarcía é que
Primeiro, non nos preocupamos por manter as cousas, pero tampouco nos preocupamos por fiscalizar. A mí me gustaría saber se nos últimos 10 anos algunha obra que se iniciase en Vilarcía acabou sin tempo. Ninguna. Por exemplo, o skatepark do Cabadelo leva máis de 1 ano e medio de retraso. Non sabemos cando vai acabar, pero claro, se permite unha empresa concesionaria que teña 2 ou 3 operarios ali traballando, cando que hai que facer é poñer os operarios que teña a traballar e rematar en plazo, porque vamos a chegar ao de Zobral e iso é seguir en obras. Bueno, pois eu creo que iso é a deixadez dun goberno a tempo parcial. Non podemos ter un goberno con 6 liberados a tempo completo que lle dedican ao Concello 2 ou 3 horas por a mañán, si lle dedican, porque eso ao final fai que a xente entenda que eu podo tirar para diante que a mí non me vai dicir a nadie, oiga, usted ten que acabar a obra, usted ten que cumprir o seu prazo, se non cumpre habrá que sancionalo. E ora, coa excusa de que todos os materiais subiron, de que dificultades, pois vale todo, e eu non recordo nos últimos anos unha sola obra que acabase en tempo, e creo que eso, pois hai que resolvelo. Creo que ningún goberno anterior lle pasaba eso, non lle pasaba nin a Fole, nin a Gago, non lle pasaba nin a Dolores, pero este goberno é un goberno, insisto, a tempo parcial. Está un pouco tempo no Concello e o tempo que está no Concello dedican a FEGAM. O de botarlle as culpas ao Estado porque a Nacional 640 do Estado, eso non... Bueno, é verdade que é titularidade do Estado, sí, pero tamén é verdade que tens responsabilidade de chamar a porta do Estado, non? Eu se vivo na casa dun caseiro e se me rompe non lle chamo para que me arregle e paso, pois seguramente non me lo arregla nunca. Eu creo que o problema é que hai que facer o traballo. E o traballo non é só resolver as cousas que dependen de ti, sino xestionar as cousas que as administracións ten, porque despois, cando outra administración te dá cartas para facer obra, sí que vendes ti a obra, pero cando outra administración non o fai, pois habrá que facer a presión que hai que facer e habrá que traballar. Pero, que pasa? Se ti queres crecer no Partido Socialista e a Partido Socialista e tens que chamar as portas, pois non lle podes afear a conducta ao Partido Socialista, non sea que te diga, oiga, pois agora usted igual non vai a chegar a onde quere chegar. Bueno, insisto, Vilagarcía se merece un alcalde que esté poñendo Vilagarcía por diante dos seus intereses persoais e partidistas, e iso non pasa hoxe en Vilagarcía. Vilagarcía está por detrás. E, ademais, todos sabemos que o noso alcalde dedica unha boa parte do seu tempo a dirigir a FEGAMP e a atender outros concellos, non a Vilagarcía, que é quen lle paga. Acabamos o tema de, digamos que do plan de mobilidade coas peatonalizacións hasta tamén, e metemos xa aquí o mercadillo e as movilizacións, e daqui para lá ou da lá para aquí, non sei como vai quedar isto, se debe de ter un sitio solo, se hai que chegar a acuerdo. Comercio, porque lóxicamente é beneficiario ou sufridor de todas estas consecuencias. Facemos un paquete, señor Fajardo, porque o tempo vai ser. O mercadillo funcionaba, máis ou menos, con máis ou menos, funcionaba, levou anos, eu recordo e é de interés para as dúas partes. E é de interés para todas partes, e non só para os que venden o mercadillo, claro, sino para os comerciantes que se benefician da que é o efecto chamado do mercadillo. Correcto. Pero alguén tuvo reconocido, e é reconocido aquí a semana pasada pola presidenta de Zona Aberta. Pero alguén tuvo a brillante idea no seu momento de decir, bueno, isto mercadillo, agora vamos a meter unha rúa polo medio e vamos a facer que crucen os coches por onde nunca cruzaron cando había mercadillo. Nunca cruzaron por aí cando había mercadillo. Pero, como estivemos facendo actuacións peatonais no teu contorno, de repente nos damos conta que non había alternativa. Por qué? Porque non había un plan previo. O que facimos sempre, cando ti tocas unha cousa, afecta ao outro lado, pero que te lo previsto. Bueno, pois esa decisión está acabando co mercadillo. Está acabando co mercadillo, por tanto, o que non se pode fazer é parches. Habrá que tomar unha resolución que permita que o mercadillo sexa o que era antes e dinamizar aínda máis, porque a Praza de Abastos, cantos planes de dinamización se teñen levado na Praza de Abastos e cada día a Praza de Abastos, en vez de mellorar, está, pois, máis ou menos como estaba, se non é peor. Cando, por certo, é un dos edificios máis emblemáticos de Vilagarcía e é, digamos que un dos que máis lle gusta a xente vende fora a visitar, porque é unha maravilla a nosa Praza de Abasto, arquitectónicamente, socialmente e étnicamente, e etnográficamente, porque é un sitio maravilloso e único, e en vez de estar... E fundamental para os produtores e vendedores. E en vez de estar pulando por eso, pues estamos con parches discontinuos, intentando ademais enfrentar a uns con outros para que os que son da miña parte teñen a voz cantante cando que ten que haber unha solución conxenta entre todos os que ali están, peixeiros, os da carne, todos os demais. Pois non, estamos a outra cousa. Insisto, ten que ver co grado de dedicación do concelleiro responsable. O concelleiro responsable debería estar en eso e terlo encima da mesa todos os días para buscar unha solución. Eu me canso de visitar mercados polo resto do mundo que son o polo de atracción fundamental de moitas vilas. E Vilagarcía, que ten uns dos máis fermosos, dos mellor situados e con mellor produto, non é capaz de facelo. Non o entendo. E sigue sendo unha parte importante atractivo para turístico, lóxicamente os mercados e as plazas de abasto. Logo entramos no turismo, pero antes de ir digamos que ao turismo 100%,
a política turística, me gustaría que fixera balance da licitación da reforma da zona do Ramal e do todo o que ten que ver, digamos que coa ampliación coas melloras na playa da Concha. Bueno, aí me vou a parar, porque é unha das cousas que máis me molestan. Resulta que nos pagamos 1.900.000 euros por comprar o muelle do Ramal, vale? Unha zona que era pública. Entón, Vilagarcía é o único sitio onde os cidadáns compran unha cousa dúas veces. Facemos sobre o pagamos con cartos públicos e despois, outra vez os Vilagarcías volven a comprar con cartos públicos unha cousa que xa era pública. Cando o que tens que facer é negociar co Porto que te fa unha cesión, non pagar dúas veces. Por tanto, 1.900.000 euros malgastados. É como se eu collo 1.900.000 euros, vou á Praza de Galicia e os queimo. Porque eso é o que fixemos. Queimar 1.900.000 euros nun espacio público que xa era público. Non ten sentido. É que non se podía facer por lei. Oiga, despois resulta que o fixeron para hacerlle os parquistas ali as naves que están no Ramal. Indecente. E agora non só eso. Agora vamos a gastar 1.100.000 euros en reordenar ese espacio. Pero nos olvidamos que fai pouco gastamos 30.000 euros nun concurso para facer un proxecto que iba a ter unhas piscinas de sal ali. Ou nadie se acorda deso. Outros 30.000 euros que malgastamos para un proxecto que nunca se fixo a cabo, porque non tiña sentido. Nunha vila con tantas praias, colocar unhas piscinas ao lado do mar. Non tiña sentido. Bueno, pois agora nos vamos a gastar outra millonada en poñer un espacio público que eu creo que se pode facer sin menos inversión. E, sobre todo, porque os cartos hai que utilizarlos, non hai que utilizarlo. 3 millóns de euros, cantas vivendas públicas se fan? E, sobre todo, hai unha cousa que me extraña. Por que queremos facer... Bueno, eu creo que é necesaria esa mellor conexión entre a praia e o que é o Parque Miguel Hernández. Porque ten que haber unha cafetería. Porque a ten que construir o Concello. O sea, o Concello vai construir unha cafetería para acceder a unha unidade privada cando temos. A cafetería do propio Miguel Hernández abandonada. A cafetería do Río da Xunqueira, que había unha cafetería no seu día, abandonada. O balneario, abandonado. Estamos de broma. Que necesidade? Por tanto, eu creo que aquí o que hai moitas ganas de aparentar e facer grandes obras que aparenten, pero non se pensan as cousas. Non se pensan as cousas, porque a boa parte do gasto desa obra ten que ver con esa infraestructura privada para regalar unha empresa privada. Os 3,5 millóns de euros que nos vamos a gastar na nova piscina para hacer unha empresa privada. É que eu non entendo nada, sinceramente. Estamos falando de un montón de millóns de euros para que ao final se gestionen empresas privadas e espacios públicos. E eu non estou de acordo. E depois, en canto a remodelación da praia, eu non estou moi satisfeito co resultado. Non estou moi satisfeito co resultado. Hoxe mesmo eu vivo no Paseo Marítimo. Despois das temporais, toda a área desa praia acaba no Paseo Marítimo e no parque. Non se resolve esa situación, non hai ninguna actuación. É probable que non a moito tardar volva ao abrojo, porque está claro que non acaba de solucionarse a situación e sigue aparecendo erva nesa praia. E despois, eu creo que ten que haber unha actuación suave que permitise que esa praia fose unha gran pradeira e o noso parque público. Ahora mesmo un deserto, un erial, miles de metros cuadrados públicos abandonados para nada, porque nadie vai a situarse nunha praia a 200 metros de auga. Fai un efecto visual... Estrano, sí. Complicado. Bueno, praia de Barraña, en Boiro, un exemplo, unha praia tamén como a nosa, con unha actuación un pouco natural, pero que se convertiu pois nun pinar, unha zona verde, praderío e despois a praia. Bueno, por que aquí non facemos eso? Porque non somos capaces de facer un grande parque público nese espazo e o resto que sea praia. Pois son cosas que non entendo. E sobre todo, alguén coñece algún posiblemente o mellor paseo marítimo tamén da provincia ou de Galicia, por extensión, por vistas, por postas de sol. As postas de sol dese paseo marítimo non lle ten nada que envidiar as de Santorini ou calquer sitio, son espectaculares. Cantos locais de hostelería hai? Canta actividade se xenera nese paseo marítimo, co que signifique que a xente que pasea, bueno, pois habrá que poñerse a pensar por que está pasando eso, non? Bueno, eu creo que ao final estamos ante o mesmo. Se non hai plan, se non hai idea e vas facendo cousas disconexas, ao final, pois non acabas de resolver ningún problema. E a última, o regato da tripeira. Nos gastamos un montón de pasta al resenar a praia e deixamos aquilo destrozado. Con vallas desde fai 2 ou 3 anos sin que se resolva a situación. Bueno, hai cousas que non teñen nombre. O resto de política turística, co resto das playas, hasta chegar a Vilaxoán, coa política de, digamos que, hasta de Fitur, que se está facendo, cal debera de ser, cruceiros, como debe de aproveitar a cidade, digamos que o impacto e o beneficio dos visitantes a través dos cruceiros, como, digamos que incluso hasta o novo muelle, a transformación do muelle. Eu sou escéptico. Primeiro, Fitur, que fixo Vilagarcía en Fitur?
Eu pregunto todos os anos cal foi a xenda dos nosos representantes futura, descoñezo. Vamos en medio de outro proxecto turístico. Non temos un proxecto turístico propio, ni vamos a presentar un proxecto propio. Presentamos algo distinto, en medio de outra cousa. Non cal é a nosa oferta concreta. Muelle, terminal de pasajeros, se nos vendeu unha gran terminal turística e se vai a fander unha dársena, que non nos tomen o pelo. O que presentou no seu día o señor Gago cando era presidente da Autoridade Portuaria non ten nada que ver con o que se vai facer agora, que é, digamos, que el hermano pequeño no, el nieto pequeño de lo que se pretendía hacer, moito menos do que se merece este povo. Eu xa estou cansado de que nin Portos de Galicia nin a Xunta de Galicia respete a entidade de Vilagarcía, que por algo debería ser a 8ª cidade de Galicia, e cada vez somos máis atrás nesa lista, pois porque non hai ninguén que defenda a Vilagarcía. Pero despois, cal é o proxecto turístico de Vilagarcía? Compramos e gastamos diñeiro en facer un novo mirador en Xiabre e somos incapaces de atender os centenares de vertidos incontrolados que hai no Xiabre. Nos gastamos diñeiro en ese novo mirador de Xiabre e nun espacio espectacular que tenemos en Fonte Fría, o temos abandonado onde non recollemos a basura, onde leva a fonte sin botar auga máis de 6 meses. Bueno, pois o que estamos dicindo é unha cuestión de mantemento e defender o que nos temos. A nosa personalidade. Vilagarcía ten unha historia moi rica. O que significou Vilagarcía ao principio do século XIX é o que tiña que ser, digamos, que o noso atractivo xurístico, o que foi o Vale da Prosperidade, os pazos, as vivendas históricas dos duques de Terranova e demais, todo eso, recuperalo, e iso se pode ser un elemento, non digo como Sintra, pero moi parecido, porque tuvo así importancia, e aquí se pintaron cuadros importantes, viñeron a realeza, veo un montón de xente importante, e a nosa historia forma parte do noso atractivo turístico, e iso habría que recuperalo, pero non hai proxecto turístico, insisto, vamos a Fitur, non sabemos cal foi a axenda dos nosos responsables en Fitur, e fomos dentro de outro proxecto global, pero non tiñamos unha identidade propia, o único que fixemos foi gastarnos diñeiro en poñer un anuncio nunha parada de metro, me parece que insuficiente, absolutamente insuficiente, e por certo, Fitur ten un problema, que facemos Fitur para que salgan os nosos alcaldes nas fotos dos diarios locais. Os daqui sabemos o que é Vilagarcía. O que ten que salir en periódicos especializados, en webs especializadas, que non sexan de Vilagarcía, que sexan de fora, que é onde ten que vir a xente a vernos, non? Nos quedan parroquias, taxas e impostos. Como se está atendendo as parroquias ao rural? Bueno, evidentemente hai unha Vilagarcía de dúas velocidades, non? Eu estou cansado de este goberno que pensa que Vilagarcía empeza na Plaza de Galicia e acaba no Porto. Vilagarcía ten unha enorme extensión de parroquias que están en moitos casos abandonadas. Vilagarcía, en pleno século XXI, sigue tendo un montón de espazos sin alcantarillado, sin agua corrente. E Vilagarcía necesita que as parroquias se defendan e se manteñan. Te vou a poner un exemplo que para mí é paradigmático. Nos venden que están humanizando Vilagarcía e o centro, e peatonalizando, pero están deshumanizando as parroquias. A desaparición dos vehículos e de moitas estradas no centro fai que a circunvalación propia de hoxe sexan as parroquias. Hoxe, Vilagarcía, para evitar os atascos continuos, a xente vai pola Laxe, por Guillán, pola Torre, e ora sí, eu vivo na Plaza de Galicia e podo baixar cos meus nenos a pasear tranquilamente porque non hai ningún coche. Pero como vivas na Torre e como vivas na Laxe, non poñes unha pé fora, porque son as circunvalacións, convertiron as parroquias en circunvalacións, sin esa infraestructura, sin a ciudad viaria, por lo tanto, hai unha Vilagarcía de dúas velocidades, a que é o centro e o resto. Eu creo que eso hai que resolvelo. E a outra pregunta xa me esquecín cal foi. Impostos e taxas. Impostos e taxas. Se nos dice que se congelan desde fai moito tempo os impostos e taxas, é mentira. É mentira. Os impostos e taxas se legan subindo o que é o montante global a razón de máis de €500.000 ao ano, porque seguimos pagando ese catastrazo que se podía compensar, non? Esa que foi a revisión de valores catastrais que se vai demorando durante X anos. Bueno, pois o que temos que facer é, digamos, que reformar as taxas municipales da forma que aqueles que teñen máis recursos poidan pagar máis e os que teñen menos. Eu poño un exemplo que para min é o máis sangrante, que empecé a entrevista con eso. Como pode ser que en Vilagarcía o Partido Socialista e o BNG, e volvo a repetir, aprobasen unha ordenanza de basuras que fai que as vivendas turísticas paguen menos de basura que unha vivenda particular? Non ten comprensión, non? No, vamos a resolver ahora con unha norma para que estivemos esperando, non? Eu creo que aí hai un enorme problema e Vilagarcía ten un peso impositivo importante, pero dende logo non é, digamos, que equiparable en canto ao que recibe os veciños a cambio, e sobre todo que hai que compensar. Se eu vivo en Alalde e pago mesmo que no centro, teño que ter servicios e non só todo para o centro, non?
Pois, señor Fajardo, chegamos ao final deste viaxe, pero ten o último minuto para decir o que vostede queira ou que eu non lle pregunte. O que queira é moi perigoso, Vostede é moi responsable, o sea que adiante, con total eu libertade. insisto- Algo do que dixo ou algo do que non lle preguntín que non nos dou tempo. No, eu quero insistir nunha mensaxe que para mí é importante. Salía estes días un columnista de Vila García facendo un artículo que eu suscribo palabra por palabra, que as cousas hai que mantelas. Non basta con que se fagan novas obras, o que non pode facer deixar morrer o que está feito, non? A Plaza de Independencia se remodelou fai pouco, está esmorecendo, a Plaza de España se remodelou fai pouco, está esmorecendo. Vila García necesita un plan de mantemento continuo que permita recuperar espacios que se degradan, porque non hai mantemento, non hai plan, e non estamos, digamos que, pensando o Concello para que se fagan eses plans de mantemento, non? E despois eu creo que o que non podemos é continuar malgastando dinheiro público en cousas que non son prioritarias. A política é cuestión de prioridades, e para min o prioridade de Vila García é darlle emprego á xente, darlle un espacio para poder pasar os últimos anos da súa vida, e non o temos, e sobre todo darlle vivenda. E a min de verdad que me doe a alma cada vez que vexo que nos orzamentos municipais pasamos de 10, 12, 16 millóns de euros en investimento e non se gasta ningún só peso en vivenda pública. A verdade é que non é responsabilidade municipal, pero hai concellos que o fan. Hai concellos que o fan, e habendo diñeiro, habendo cartos e tendo orzamentos que nos deixamos sin gastar todos os anos 2 millóns de euros, pois creo que podemos facer un esforzo e poner encima da mesa a vivenda pública e titularidade municipal para aluguer ou para as familias que máis o necesitan. Señor Fajardo, foi un placer contar con vostede. Igualmente, se está sempre moi ben nesta casa. Bueno, moitísimas gracias, hasta unha vindeira ocasión. Moi boa noite. Buenas noites a todos. Nos vamos a publicidade e damando os patrocinadores volvemos e recibimos a Xoán Manuel Vázquez, portavoz do BNG no Concello de Meis, así que non o perdan, será dentro de un instantillo, hasta ahora mesmo. Programa ofrecido por Potencie el éxito de su negocio con nuestra asesoría especializada en empresas, correduría de seguros y servicios jurídicos. Optimizamos estrategias e impulsamos crecimiento con soluciones efectivas. Visítenos en Caldas de Reis, Pontevedra o Vilagarcía de Arousa. Grupo J. Rey Asesores, su mejor elección. Más información en la web jrey.es. A exploración e o traballo no viñedo levounos a elaborar viños con personalidades emocionais moi marcadas. Pionero é un claro exemplo no que nos vemos reflectidos, un viño viaxeiro, valente e intrépido que cada ano segue traspasando fronteiras. Enerxía e paixón, emocións que nos acompañan dende o primeiro día da nosa aventura. Pionero, Albariño 100%, de Viña Almirante. Si quededes a chamada, as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. Precisas enviar ou recibir mercadorías de xeito rápido, seguro e económico? Confía nunha empresa galega con anos de experiencia demostrada, con frota de vehículos adaptados ás túas necesidades e con equipo de profesionais cualificados e experimentados. O teu mellor aliado, Transportes Galiport. Temos paixón polos nosos clientes. Pois de novo estamos con todos vostedes, lle damos a boa noite e a benvida a Xosé Manuel Vázquez, portavoz de Bloque Nacionalista Galego no Concello de Meis. Señor Vázquez, moi boa noite, benvido, como estamos? Hola, boa noites, moitísimas grazas por o convite. Bueno, como empezamos un balance desta legislatura no Concello de Meis, que estamos tocando o 50% da legislatura? Estamos no ecuador da legislatura e é unha especie de continuidade da legislatura anterior e unha legislatura que comezou mal. Dedicáronse a facer unha campaña falando da austeridade, ser o goberno que menos cobraba da comarca e de que non subiron os impostos aos veciños na anterior legislatura, o cal é verdade, pero esqueceron decir unha cousa, que nos facíamos en campaña,
o BNG deulle a alcaldía ao Partido Socialista baixou esas dos premisas. Era unha liña vermella. Baixar o soldo da anterior legislatura do Partido Popular e non subir os impostos durante 4 anos. En máis, un par de veces nos comentaron de se podían subir os impostos e dixéramos que era unha liña vermella. A nosa sorpresa é que comeza a legislatura, o primeiro pleno, se suben o soldo un 63% e suben os impostos un 40%. Que pasa? Que polo de agora a veciñanza de Meis non nota esta suba de impostos, porque o BNG, aproveitando descoñecementos estruturais de funcionamento administrativo moi graves, logramos paralizar os plenos e con alegacións non entrou en tempo e forma e non puderon subir os impostos ao veciñonado no 2024. Pero agora no ano 2025 vamos a ver esta suba de impostos. É dicir, comeza mal a legislatura. Despois, algo moi preocupante é a falta de diálogo. Quero deixar moi claro que temos unha relación moi boa, eu teño unha relación moi boa con todas as concelleiras e concelleiros, pero que é unha especie de ridiculización da oposición. Hai un modus operandi moi peligroso no Concello de Meis, que é o seguinte: o BNG se reúne coa veciñanza, a veciñanza nos manda a súa problemática, se nos a levamos ben a pleno, ben por moción, ben por logo. Os resultados sempre son o mesmo. O modus operandi é: levamos, a alcaldesa me insulta, xa me chamou sácome de Meis, que non servo para nada, que debemos ir a primeiro curso de oposición, que engañamos a vecinanza e que mentimos. Despois, a realidade impose o relato da alcaldesa e teñen que solucionar o problema que, según ele, non existía. Eso sí, os 4 días sale sempre en prensa dicindo que soluciona ese problema que non existía. Quero, se podo, dar unos exemplos moi clarificantes destos. Algo que lembrará toda a veciñanza de Meis, a auga. Sacou un bando dicindo que a veciñanza de Meis malgastaba a auga. O BNG dixo: ollo, vamos a facer unha auditoría de como están as ceras municipais, porque estamos seguros que hai unha pérdida moi grande. A alcaldesa nos insultou, mentíamos, engañábamos, o modus operandi de sempre. Fixose a auditoría, pérdida de auga de máis dun 65%. Todavía estamos esperando que pida perdón, non a nós, que a mí me dá absolutamente o mesmo, sino a veciñanza de Meis, que despois falaba. Un segundo exemplo, quizá máis sangrante aínda, a bonificación do IBI. Unha vez que suben os impostos, logramos paralizar e metemos unha bonificación do IBI en 3 puntos moi concretos. As vivendas de aluguer social, as cargadores de coches eléctricos e os propios coches eléctricos. Axudas que están financiadas e pedidas polo goberno do Estado español, onde goberna o Partido Socialista. Bueno, resposta da alcaldesa: mentimos, engañamos, etc. 15 días despois, no pleno, se aproba unha desas bonificaciones e as outras 2 as van a levar a cabo no 2025, según dixeron. E un exemplo desta semana, para que pensamos que non cambia nunca o modus operandi, hai un problema estructural no edificio del CRA de San Salvador de Meis, de Centro Rural Agrupado. A comunidade educativa ponse en contacto co BNG e o BNG presenta un rogo. Porque nós nunca vamos á prensa, primeiro vamos a un rogo e despois, unha vez que se entera o goberno, o presentamos na prensa. Xa pudo ver toda a veciñanza de Meis ou outra vez o insulto. O BNG engaña, o BNG fai perder matrícula, non hai problema estrutural. Xa adianto que va a ser o resultado. En 15 días se va a solucionar a casa e acabará a alcaldesa dicindo que solucionaron un problema, bla, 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 bla. Ven a primavera igual non chove, Exactamente, por unha parte encantados, pero me refiro que ese é un problema. Pero había humedades, non? Hai humedades. A maioría absoluta do Partido Socialista, con Marta Giralde de alcaldesa e lideresa, bueno, e aparte deso, pois tamén me gustaría que comentara a dimisión da concelleira que claro, que comunicou a dimisión hoxe, máis o relevo que será instituído por Estela González. E os orzamentos que se aprobaron fai un mes aproximadamente, a mediados de febreiro, perdón, o 25 de febreiro concretamente, fai hoxe un mes ou así. Bueno, na legislatura anterior vostedes compartían goberno. Non, sempre estivemos na oposición, nos dimos o goberno, pero mantuvemos sempre a oposición. Ben, pero necesitaba de vostedes. Neste caso non necesitaba de vostedes. E entonces agora que pasa? Todo isto. Seguimos máis ou menos igual. En canto, para intentar responder as túas preguntas, en canto ao orzamento, votamos en contra, pero votamos en contra porque os orzamentos de Meis o toman como
un asiento contable sin ningún valor. O exemplo é moi claro. Que fan co orzamento? Cuadran gastos con ingresos. E xa está, pero es que o orzamento non é real. Teñen unha maioría absoluta, agora non lle poden botar a culpa ao BNG. Se pasaron 4 anos, todos os problemas eran culpa do BNG. Pois mira, chega ao extremo, o orzamento de mes chega ao extremo, e me quero quedar moi corto, para que non digan. Mais do 40% do gasto total do orzamento, que supera os 3 millóns de euros, durante o ano o levan por recoñecementos extrajudiciais de crédito. Para que sirve un orzamento cando máis do 40% o teñen que sacar do orzamento e levarlos a unha figura que está recoñecida para unos casos moi específicos, pues superan o 40%. Para que faz un orzamento? É que cando din, é un orzamento bo, si é un orzamento auténticamente, gustalle moito a palabra, ornamental, porque despois non sirve para nada. Vou a por un exemplo de o último orzamento que lle votamos a favor ao Partido Socialista. O último orzamento que lle votamos a favor foi porque conseguimos a reforma estructural da Casa da Cultura de Paradela, donde hai unhas humedades bestiais, chegou a chover dentro, ali están a Banda Bertula e moitísimas asociacións facendo ali moitísimas actividades, e non logramos por orzamento, por eso lle aprobamos, que se fixera a reforma integral. A día de hoxe non está esa reforma integral. Entón, para que sirve un orzamento? Esa é a pregunta que nos facemos en mes. Para que sirve un orzamento? Comentaba vostede, retomando vostede o que comentaba vostede sobre a auga, non? As fugas que hai polas conducións vellas, polo tal. Como está o servicio de abastecemento de auga, como está o servicio de saneamento, e cal é, digamos, que a política deste goberno para solucionar estes problemas que sempre están aí. Aquí quero botarlle unha man ao goberno de Meis. Fan unha cousa, unha vez que o BNG pon o problema, é verdade, fixeron unha auditoría. Por suposto que fixeron unha auditoría, pero es que quedou aí. Nos levamos un traballo moi serio e o presentamos diante da veciñanza e o presentamos no Concello, que o gran problema é porque o BNG o que fai é falar coa veciñanza e falar con técnicos, e os técnicos nos dixeron que o gran problema é que hai moitísima, está moi mal a rede, porque cada vez que hai un corte hai que estrangular, e o que hai que facer son unhas llaves de paso, de maneira que se hai moitísimo, por exemplo, 500 metros, cada 100 metros estou dicindo algo sen coñecemento, pero me refiro para que se sepa, se poda cortar e a auga que se perda sea só nese tramo. Dependemos exclusivamente de traballadores do Concello que coñecen o resultado, como está a rede. Exactamente, a rede. Si esos traballadores por calquer razón están de baixa ou non poden, estamos absolutamente perdidos. Tamén é verdade que isto é un problema estructural que non depende do goberno de Marta, por favor, senón que ven de moi atrás. Como están o resto das infraestructuras, digamos, que pertenecen ao Concello? Poñemos os colexios, poñemos os deportivas, pabellóns, campos de fútbol, etc. Aquí facemos un paquete porque o tempo, os 20 minutos, panse. Aquí é unha das cousas que é moi fácil vir aquí e criticar absolutamente todo. Creo que isto é un dos puntos máis fortes que ten o goberno de Meis. Sabe iso, despois dos insultos se soluciona, pero é verdad que solucionan. É máis, o estamos dicindo agora, e o verá a veciñanza en menos de 15 días como o CRA de Meis va a ser solucionado. Aí non temos queixa, non somos o non por non, aquí non temos ninguna queixa. Para a escola infantil ou para o campo de fútbol de Meis hai orzamentos, ademais con subvencións da Diputación. Exactamente, e ademais a mellora da escola unitaria, que por certo, o BNG, o primeiro que fixo foi falar coa comunidade educativa e porse absolutamente a disposición do goberno para que se solucionara, incluso cedéndonos o local se fora necesario para mediante duraban as obras. Bueno, política, e nos queda o novo centro de saúde, supoño que está a favor. Sí, pero tamén estou a favor de atopar auga na luna, pero es que temos un pequeno problema. O BNG se avisou. A Casa de Parga, cando se fixo a compra de Casa de Parga, a nos decíamos, nos dá o mesmo a Casa de Parga ou calquer outro sitio. O que queríamos era unha seriedade, e por suposto o que queremos son médicas e persoal sanitario. De que nos va a servir un edificio a futuro, que, por certo, a Xunta de Galiza, que ten orzamentado para o ano 2025? Para cando vamos a ter ese suposto edificio? É que estamos a favor, pero de que sirve estar a favor de algo? Tamén estábamos a favor do parque acuático.
pero avisábamos que nunca íbamos a ter parque acuático. Isto empeza a ser un problema. E o Concello de Meis, e esta é outra cousa, aproveitaron a Casa de Parga para facer unos proxectos pagados con diñeiro público, e a toda Meis ten que acordar porque foron invitados. Iban a facer unha escola de hostelería da Mancomunidade, iban a facer un museo etnográfico con cociñas abaixo, diñeiro gastado, fume, o que tanto lle criticábamos o Partido Popular, pasa agora unha forma de gañar votos sabendo que non van a facer nada. Está tendo a mano aquí a Marta para ir consunto onde faga falta e intentar agilizar el centro de saúde. Evidentemente, ten o BNG e sabe que sempre a favor. E se é necesario, damos un paso atrás para beneficiar o que é esa. Que pasa? Que hai un orzamento da Xunta que é ilegal. O único que ten a Xunta orzamentado é un proxecto que leva adiado dende o ano 2023. Citaba o parque acuático. Algúnha publicación por aí se resalta que un fondo de inversión suizo que o rescataría de cara ao ano 26. O Gallá. Nos, o Gallá, solamente pedimos o que pedimos sempre, que nos den un plan de viabilidade, e con ese plan de viabilidade... Pero o Concello que información aporta? Ninguna. Pero temos outro problema. O que te falaba da ocultación deste Concello. Agora temos un problemón enorme, pero problemón enorme en Meis e outros concellos máis, que va a ser la zona vulnerable de nitratos. O BNG é o único que está facendo algo. Ven de unas captacións que fixo o Estado entre o ano 2016 e o 2019 ao parecer en unha zona, un pozo de Cambados. Mesmo está en esa... Bueno, pois a alcaldesa, según a prensa, tivo unha reunión coa Xunta. Non sabemos absolutamente nada. En que vai repercutir iso a veciñanza de Meis? Porque como nos metan en zona vulnerable de nitratos, imos a ter un problema. Queremos saber de onde sacan esas medicións, culpa do goberno español, e queremos saber que va a facer a Xunta. Porque de unha zona difusa nos acaba de meter en unha zona vulnerable. Eso é un problema para Meis. Quen va a pagar esas consecuencias? A veciñanza de Meis? Pois a alcaldesa, ao parecer, tivo unha reunión coa Xunta, según di a prensa, nós non sabemos absolutamente nada. Ese grado de ocultación sirve como resposta ao parque acuático. Eu sei o que sei pola prensa. Xa. Polígono industrial de Meis como Barromeis, porque hai que decir Barromeis. Non existe. Polígono industrial, Barro. Eso é culpa exclusivamente del Partido Popular con aquelas grandes mentiras que nos lle chamábamos fume. É que non quero lembrar a granja escola que iban a facer ali do século XXI, etcétera. Que eso doeme xa o engaño. Sacamos o noso terreno de Meis para facer un polígono industrial propio de Meis, cando a capacidade de un concello para hacer un polígono é moi clara, é cero. Na outra parte, que sería todo o que teña que ver co turismo, coas festas, digamos que locais, ou as festas gastronómicas, como os callos, os viños, ou o galo de corral, que hasta, si querido, podemos meter aí, ou as religiosas. Estamos a 2 semanas ou 3 da Semana Santa, non? E da Romería das Cabezas. As rutas da pedra e da auga, as sendas verdes, como está o servicio de mantenimiento, de señalización, de limpeza? Estamos ás portas de que cheguen os turistas. Sí, está bastante deficiente. Está moi preparado que son as zonas onde pode chegar unha cámara, Armenteira e Paradela. Pero despois a zona da ruta da Pedra da Auga o resto do tramo está en un resultado de acordo que acabamos a ir do inverno e todo, pero non está en unha boa situación. Os camiños, é que este é outro gran problema. Dende o BNG sempre optamos a que ten que haber un calendario de limpeza dos camiños e todo. Non existe o calendario. E que pasa? Que creamos a imaxen de caciquismo. Eu non digo que sesa, eu digo que se crea a imaxe. A xente, cando se limpa algo, se limpa porque é o amigo de tal. Levamos 6 anos solicitando un calendario de limpezas. Non se fai. Un plan. Exactamente. Por qué? Porque precisamente agora ven Semana Santa. Dou por feito que van a empezar agora as épocas de limpeza e todo. Pero non é mellor ter ese calendario xa feito para simplificar e que non haya esta imaxe que creamos no Concello de Caciquismo. E esta é a razón. Sacamos moito, é un goberno moi de foto. Un goberno moi de foto, moi ornamental. O que é a figura de Armenteira e a figura de Paradela va a salir perfecto. Despois o que hai en medio
podes caer. Durante o resto de ano, os camiños están casi impracticáveis, as rutas están impracticáveis. Eso sí, se algún día vamos a facer unha andaina, unha cosa así, se prepara, se limpa. Pero non hai unha limpeza continuada, non temos un concello, e iso o saben todos os veciños porque son fundamentalmente uno dos maiores problemas. Dende o BNG de Meis, a veciñanza nos va mandando fotos que vamos continuamente de como están os resultados, e podemos decir que está moi defectuoso. Pero hai máis parches que planificación. Por suposto, é todo parche. É todo parche, agora chega a Semana Santa, se intentará facer, pero todo parche. Sempre se fala de grandes proxectos que despois non se levan a cabo. E o proxecto de limpeza creo que é uno dos grandes problemas que temos en Meis. Tamén hai que decir, somos un concello moi extenso e moi difícil. Por eso nos falábamos de unha planificación que a xente sepa cando lle toca a parroquia de Paradela, cando lle toca a parroquia de Armenteira, cando lle toca a San Salvador, etc. Claro, porque as parroquias e os lugares teñen dereitos tamén, non? E aí vive xente, e son veciños igual que os do centro de Meis, non? Eso o gran problema. Outra vez, a gran obra deste, xa sabemos que va a ser outra vez dedicada á Plaza da Feira. Esa va a ser toda a obra grande que fagamos outra vez en Meis. Creo que esos fondos que se sacan da Diputación e de outras se poden sacar para outras parroquias. Meis, bueno, ten, aparte de moitos atractivos, non só o camiño, a variante espiritual, non só as festas que fai e todo eso, os pequenos hoteles que ten de Encanto e todo este sistema, bueno, celebra, entre outras cousas, pois a unha Pascua moi característica, moi única en Galicia, non? E sigue sendo un atractivo que beneficia toda a contorna e move toda a economía. Entón, non sei como isto se pode ter, dende o seu punto de vista, un pouco deixado da man, non? Eu non digo que o deixe da man, traballa moitísimo que é a festa. O que pasa é que o que se traballa moitísimo é todo aquilo que poda sair en os medios de comunicación. A festa de Paradela va a estar totalmente ben, non hai problema. A parte da Armenteira, solamente o Mosteiro da Armenteira. Pero ese é o gran problema, que a veciñanza que vivimos aquí os 365 días do ano estamos abandonados a cambio de unha publicidade excesiva de unas festas que ni siquiera necesitan esa publicidade. Dende o BNG sempre optamos a unificar. Somos un concello moi extenso, Paradela coa Armenteira. Esa unificación. Aquí non, aquí se fan a festa de Paradela e se separa absolutamente da festa da Armenteira. Incluso generando unha conflictividade entre a veciñanza, que isto xa avisamos bastantes veces, que os de Paradela consideran que se beneficia Armenteira e Armenteira que se beneficia Paradela. Estou falando destos dos extremos precisamente pola Semana Santa e a gran importancia que ten o Mosteiro de Armenteira. Estamos falando de un dos sitios emblemáticos a nivel mundial. E non olvidemos o campo de golf. Como está o campo de golf e a valoración da fundación e a xestión? Nosotros aquí creo que a propia alcaldesa ten que recoñecer a nosa caballerosidade absoluta e a nosa forma de actuar despois dos grandes problemas que generou o expresidente do campo de golf, como o BNG o único que fixo foi protexer os traballadores. Estou orgulloso de como os traballadores asinaron incluso, é dicir, a loita que tiveron os traballadores do campo de golf de Meis frente a aquel nefasto presidente, que foi algo que era incrível, e como BNG con unha caballerosidade enorme o que fixo foi solucionar unos problemas sin nada máis. Solucionar unos problemas que eran gravísimos. Estamos falando dunha industria judicial donde nunca quisimos entrar. E no Parque Eólico do Monte Castrobe, que colle os concellos, ou tocaría nos concellos de Meis, Barro, Pontevedra e Pollo, vostedes están a favor, en contra? Estamos absolutamente en contra e además somos de los máis perjudicados porque o Monte da Escusa é onde iría a hidroeléctrica. A xente, de todas formas, aquí creo que hai unha unión moi grande porque son moi conscientes a xente do que significaría solamente a construcción, significaría a auténtica destrucción do monte, solamente a construcción. E depois unha hidroeléctrica, algo moi simple. Cal é o valor que gaña os terrenos cando se te pon un monte eléctrico e eres o centro da hidroeléctrica? Se perde hasta un 60% de valor das vivendas. Eso todo o mundo sabe. Todo o mundo sabe. Non podemos estar en contra. É que non me entra na cabeza como dende a Moncloa, dende a calle Génova e dende un piso de Madrid se pode pensar en por
un bicharraco de 200 metros en unha das ligas máis fermosas do mundo. É que solamente... Mira, que o pongan no Bernabéu, como decía nuestro compañero Néstor Rego. Non podemos estar máis en contra destas animaladas. Unificando, por exemplo, co problema, falábamos dos nitratos, pero como se pode falar de darlle un permiso ambiental a Altri e decir que temos un problema de nitratos porque temos viño? Quizá tenemos que saber se tamén utilizan nitratos os eucaliptos, algo que parece ser que non se fala nunca. É dicir, todo este problema medioambiental son coa nosa saúde. O BNG está absolutamente preocupado pola saúde. Volto a repetir a preocupación extrema que temos co de ser declarado zona de nitratos. Por qué? Porque eso significa que as nosas augas están en mal estado. E se as nosas augas están en mal estado, vamos a mellorar metendo un monstro como Altri. Vamos a mellorar metendo electrointensivas. E a solución da Xunta, que é a única que nos deron polo de agora, de crear grandes plantas de biogás, cando hasta en Lugo atiraron abaixo polo impacto medioambiental, nos parece lamentable. Non se pode xogar coa nosa natureza. Señor Vázquez, chegamos ao final deste camiño e temos que facer unha parada, pero ten a última intervención, o último minuto para dicir o que vostede queira. Vale, casi prefiro perder este minuto porque hai unha resposta que non te din. A nosa compañera María Sancho abandonou o Concello e dende o BNG todas as decisiones particulares, un máximo respecto e respecto absoluto. O Galla lle vaya moi ben, persoalmente tive unha boa relación con ela e o BNG o único que desexa ante estas decisiones persoais é que se respecte absolutamente e nada máis. En canto ao que me pode quedar de minuto, creo que o BNG estamos fiscalizando o Concello dunha maneira dura, pero curiosamente temos unos votos favorables a todas aquellas mociones que son positivas para o Concello de Meis. José Xoán Manuel Vázquez, foi un placer contar con vostede nesta edición de Falemos. Hasta unha próxima. Moi boa noite, moitísimas gracias. Un placer estar con vosotros, moitísimas gracias. Isto foi todo o que nos deu de si esta edición de Falemos. Estuvemos con Xoán Manuel Vázquez, do BNG, portavoz do BNG no Concello de Meis. Estuvemos con Juan Fajardo, portavoz de Esquerda Unida no Concello de Vilagarcía, e con Sabela Fole, a portavoz do PP e presidenta do PP, recentemente presidenta do Partido Popular no Concello de Cambados. A semana que ven, máis a mellor se é posible. Moitísimas gracias por estar aí. Gracias, saúdos, adiós. Programa ofrecido por Queremos ser a túa empresa de transporte terrestre, marítimo ou aéreo para envío de paquetería, paletería, largos, crupaxes ou carga completa. A fiabilidade e o trato directo co cliente son as nosas señas de identidade. Levamos 40 anos achegando solucións de almacenaxe, logística e transporte porta a porta, con disponibilidade 24 horas ao día, 365 días ao ano. Potencie el éxito de su negocio con nuestra asesoría especializada en empresas, correduría de seguros y servicios jurídicos. Optimizamos estrategias e impulsamos crecimiento con soluciones efectivas. Visítenos en Caldas de Reis, Pontevedra o Vilagarcía de Arousa. Grupo J. Rey Asesores, su mejor elección. Más información en la web jrey.es. Unha historia memorable requiría dunha gran homenaxe, inspirados no carácter e no esforzo do traballo realizado por Domingo Fontán, xorde Macherato, un viño con esencia da nosa terra. O seu equilibrio e complexidade falan por si mesmos. O tempo e o cuidado empregado en todo o seu proceso de elaboración tamén. Macherato, albariño crío macerado 100% de Viña Almirante. Si que desde esa chamada as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo.